solamente por concluir este tema, diría ao resto dos voceiros da oposición, que no goberno están tan tranquilos con este tema, que estudiemos que facer con este tema e ver de reclamar unha vía que corresponda. Non pode ser que reiteradamente se incumpla un dereito cívico que é poder asistir aos Reclámelo ustedes donde sí. non temos a completa Aquí é o primeiro sitio. Temos a completa seguridade e tranquilidade, e lle digo con todas as palabras, que se está retransmitindo polo cauce que está autorizado neste Concello, que está supervisado polo Departamento de Informática deste Concello. Si quere continuar no seu uso da palabra, continúe. Si non quere dispoñer do seu uso da palabra, pasamos ao seguinte voceiro, que si non quere dispoñer do seu uso da palabra, pues procedemos á votación. Teño que dispoñer do uso da palabra con todas as garantías, con todas as declaracións de gas. É o primeiro sitio onde reclamamos este, queda dito. Moi ben, pois continúe. Ben, estaba lendo a alegación da CIGA, en donde se decía que a proposta de Concellería non leva titulación asociada na ficha descriptiva, posto que na ficha do posto requirse, entre comillas, especialización en materias relacionadas co urbanismo. Eso non é unha titulación, non é unha descripción dunha titulación. O feito de que o posto refirse ás cuestións do complemento específico e o complemento de destino e relatanos que non se, para chegar a determinadas determinacións das cantidades mencionadas, non se efectuou a valoración singularizada do posto como é iniciativa. A outra xa alín antes, que é a do arquitecto con esa conclusión tan contundente. Miren, hai unhas semanas preguntábame unha persona por que funcionan tan mal os servicios municipais. E poñeme exemplos, non? Decíame que pasa cas obras, algúns temos mencionado aquí, que pasa ca Plaza de Laboa, que tardou non sei canto en empezar, e se empezou quedou parado. Que pasa ca cuberta do Parque das Brañas, que está con vallas ao rededor sin recibir, cando se acabou hai bastantes meses. Que pasa co pavimento do residencial da Ría, esa obra na que se había poñado aquí colocado manualmente, se puso pavimento impreso, está sin recibir, está aberto ao público. Podemos seguir, poderíamos dicir máis. Poderíamos dicir tamén as queixas da xente respecto de cando require a atención da policía local porque hai molestias e efectivamente esas denuncias van, pero non chegan a ninguna conclusión. Agora, antes tiñamos en algúns sitios, agora temos máis. Temos unha situación da administración municipal que non é de recibo. Temos unha situación precisamente en urbanismo na que se queixa a xente de que tardan as licencias máis de un ano ou de dous, sí. Temos situacións que denuncia o propio arquitecto municipal de un problema importante con disciplina urbanística. Recordemos que no mandato anterior o BNG propuso crear un servicio de disciplina urbanística. O arquitecto municipal recorda nas súas alegacións que ele tamén non ten proposto desenvolver, de que non existe e non está funcionando, sobre todo, de que requerimentos judiciais non se están executando por carencias importantes de personal. Pero claro, non de calquera personal, porque dirán ustedes que precisamente proponen crear unha plaza para o departamento, verdad? Xa o dixeron así, por tanto, permítome adiantarme a argumentación, que xa o dixeron cando isto se tramitou inicialmente. Pero que mire, cando os empresarios japoneses, as empresas japonesas se buscaron no Estado español, eu recordo o caso da Nissan, algúns somos un pouco maiores, eu recordo o caso da Nissan, que adquiriu unha planta de produción no Estado español. E había unha gran intranquilidade nos traballadores. E houve un alto directivo da Nissan, xaponés, que tranquilizou os traballadores dicíndole que a él, efectivamente, lle sobraban traballadores de colo blanco, pero que necesitaban máis traballadores de colo azul, ou de mono azul. E isto é perfectamente aplicable a esta situación. E é o que lle están dicindo os alegantes, o que lle estamos dicindo os grupos de oposición, o que lle está dicindo a secretaria e o que lle está dicindo a interventora, porque non olvidemos o informe da secretaria dalle a razón aos alegantes e propón que se estimen as alegacións. E a interventora, que non informou para este
para este pleno. Temos un informe de un interventor accidental, porque supoño que non estaría por o motivo que fora. A interventora, no documento de aprobación inicial, tamén informaba desfavorablemente respecto á creación desta plaza. Ustedes están propoñendo crear unha plaza por encima do xefe de servicio, porque é de dominio público na prensa, eu creo que está trascendendo mesmo por declaracións do grupo de goberno e do anterior Consello de Urbanismo, de que hai, ustedes chaman de controversia entre os técnicos municipais e os técnicos redactores. Bueno, pues parece que a forma que queren escoller vostedes para superar esa controversia é poñer a un xefe por encima de quen está sendo un detractor do plan tal como está redactado, como me gusta decir, sin que se lle pase o rotulgador encarnado a aquelas cousas e a aquelas cuestións que constituyen un pelotazo e que o arquitecto insinúanos aquí na súa alegación. Por tanto, xa o colmo é ver como ustedes acuden unha vez máis a unha persoa para que informe a un funcionario, xefe de servicio por libre designación, para que informe en contra dos que sí son preceptivos, unha vez máis, a da interventora e o do secretario. Pero que o colmo do colmo é que o primeiro informe que esa persona emite na súa condición da súa plaza que ocupa é favorable ao que vostedes din, a desestimar as alegacións e a seguir adiante con esta modificación da RPT. Pero é que cando esa mesma persona é ser de interventora accidental, porque parece que ten que cubrir ese posto cando non está interventora, di que non pode contradecir o informe da interventora. É dicir, que o mesmo funcionario primeiro di blanco e despois di negro. Isto é o colmo do absurdo desta situación. Por tanto, por todo eso, nós queremos presentar, xa anunciámoslo así na comisión informativa correspondente, que temos un voto particular ao dictamen que se emitiu. O voto particular, creo que xa o recibiron ustedes, e di que tendo o Grupo Municipal do BNG votado en contra da proposta dictaminada de Medio Ambiente, Obras, Servicios de Seguridade Ciudad, Persoal, na Cidade Voluntariada de Protección Civil, do pasado 21 de setembro, no punto 1 do día, no que se decía proposta de resolución de alegacións e aprobación definitiva da modificación da RPT, na que se determinou, por maioría dos votos da Comisión, desestimar todas as alegacións presentadas durante o período de exame e presentación de alegacións a modificación da Comisión de Postos de Traballo do noso Concello, aprobado inicialmente o 22 de xullo. E visto tamén as alegacións presentadas, unha delas polo responsable da CIGA e outra polo funcionario de urbanismo, visto que as alegacións insisten en varios aspectos, a cada un deles a ter en conta máis pola Corporación Municipal como non cumprir os requisitos legais mínimos para ser asustada a dereito, a ausencia de motivación e concreción de perfil profesional da formación requerida para o desempeño, que se crea unha jerarquía superior existente cando en ambas alegacións se detallan as carencias de persoal do servicio desde hai anos, existindo vacantes por cubrir, sobre as que se ten demandado reiteradamente que se doten de personal para a agilización do traballo do servicio, e visto o informe do secretario municipal na que recorda os informes desfavorables emitidos para a proposta que se aprobou o 22 de xullo, na que se reitera a condición desfavorable deste novo informe para a modificación que propón o goberno municipal, contundentemente conclúe ela que non procede a súa aprobación definitiva. E, por tanto, por todo o anterior, propoñemos nós, como voto particular en contra do dictamen, que se estimen esas alegacións e que non se aprobe a modificación da relación de postos de traballo proposta. E isto ten que ser, por favor, sometido a votación. Moitas gracias. Hace más de un mes debatimos la propuesta de modificación de la RPT presentada y nada cambió desde ese momento. Se han presentado dos alegaciones, una de la CIGA indicando que la falta de motivación y concreción del perfil profesional, la formación requerida, las retribuciones complementarias no cumplen con los requisitos legales mínimos para ser ajustada a derecho.
y la otra del jefe de servicio de urbanismo, el arquitecto municipal. Si analizamos esta alegación, es demoledora la situación que describe de lo que ocurre dentro de este concello. No disponen de jefe de servicio de tramitación administrativa, no disponen de jefe de negociado de tramitación administrativa, tampoco de técnico de administración general, y 4 años sin prever la plaza de arquitecto. Para cubrir la baja de otro funcionario, se la dieron al único de las 4 personas que se presentaron que no cumplía los requisitos. Perdieron el juicio y ahora llevan más de 1 año sin resolverlo. Es muy grave la acusación que le hacen del plan Xeral. Desde que está de alcalde, nunca ha tenido el menor interés ni de llevarlo a pleno ni de conocer las modificaciones. Pero ahora le corre prisa, leo lo que escribe el arquitecto municipal, y como el jefe de área no le aprueba el plan, quiere poner una persona afín en el que se pueda amparar para justificar los 800.000 metros cuadrados de suelo en la Zapateira como suelo urbanizable, para resolver un interés privado que tendrá altos costes para todos los vecinos de Culleredo y ser legalmente inadmisible. Leyendo esto, una se queda de piedra. Después están los informes de la secretaria, también desfavorables, tanto en la aprobación inicial como en esta. Y algo muy sorprendente, que también comentaba Tono, es que vemos que el informe del interventor accidental desfavorable es la misma persona que como jefe de servicio de Hacienda que firma lo contrario en el otro documento. Falta de motivación y actitud discrecional alegada y reflejada en los informes de altos funcionarios del ayuntamiento. Y a ustedes esto no les preocupa. Creen que con una mayoría absoluta significa hacer lo que les da la gana. Ustedes necesitan esta aprobación de la RPT para aprobar los presupuestos de este año y les da absolutamente igual los informes, las motivaciones, el personal a su servicio, la situación se presenta dantesca. No nos dejan otro remedio, si finalmente esta RPT es aprobada por sus concejales, de llevarla al contencioso administrativo para impugnarla por falta de motivación. Señora Carmen, ¿podría hacer una puntualización? Me están dicindo de que a miña intervención non saliu, digamos, retransmitida. Entón, me gustaría se me podrían facilitar unha copia de dicha retransmisión. Moitas grazas. Nos temos constancia de que se está retransmitindo todo o pleno. A mí me din que a partir de la intervención de todos. ¿Quiere repetir la segunda intervención para que conste? Como que era. Pero yo le repito. ¿Quiere repetirla? Sí, por favor. Moitas grazas. ¿No puede darse la secretaria de si se está sucediendo? Yo refiero a lo que se está sucediendo aquí mismo. No puedo dar fe de la retransmisión porque no la estoy controlando aquí. Pero por móvil. Por favor. Por favor. Bueno, la función del secretario. Por favor. La secretaria. La fe del acto, digamos. La fe del acto. La federación mundial. Usted quiere que se ¿Y la publicidad del acto? Adelante. Gracias, señor alcalde. Desde la alternativa dos veciños de Culleredo seguimos sin entender a que se debe esa modificación da relación de postos de traballo RPT 2020. Mais concretamente a creación dun novo posto, como é a xefatura de área de urbanismo. Cando seguimos tendo vacantes un posto de técnico de urbanismo desde o ano 2012, outra de arquitecto dende a súa creación no ano 2016 e outras vacantes que temos por cubrir en dito concello. Co PSOE, Plan Xeral de Ordenación Municipal, levamos 20 anos a voltas con ele. Señor alcalde, agora necesita urgentemente un xefe de área que aprobe dito plan. Xa lle informaron do que debería correxir do PSOE e vostede debería decirlo a quen deba correxido. Que o deixa moi claro o arquitecto municipal don José Ricardo Pérez Rodríguez nas alegacións presentadas o pasado 28 de agosto do 2020, que paso a mencionar textualmente ditas alegacións. En resumen, señor alcalde, parece que bajo la apariencia formal de un reajuste innecesario se esconde el afán de poner, como ya hizo en su día con el jefe de área de Medio Ambiente y Servicios, una persona afín, que le diga lo que usted quiere escuchar o modificar al margen de la estricta legalidad, amparándose en, es lo que dice el jefe de área. Persigue, por tanto, un fin completamente distinto del que pretende justificar y ello pudiera ser interpretado como una desviación de poder.
al perseguir un fin distinto al que se contiene en la norma. Podría concluirse con esta actuación del órgano administrativo persigue un fin ajeno por completo a los intereses generales, como si la finalidad que pretende obtener de naturaleza pública es distinta de la prevista en la norma habilitante. En este sentido, le recuerda el arquitecto municipal que los 800.000 metros cuadrados aproximadamente del suelo de la Zapatera, que se clasifican en el documento del PSON en tramitación como suelo urbanizable, resuelven solo un interés privado que podría tener altos costes para todos los vecinos de Culleredo, además de haberse recalificado ese uso de equipamiento a residencial y ser legalmente inadmisible. Creo que lendo estas alegacións a causa queda perfectamente resumida e que, como ben solicita dito arquitecto, nestas alegacións que non se proceda a aprobación definitiva da modificación. Señor alcalde, decirle que dende a alternativa dos veciños de Culleredo o noso voto vai ser en contra. Sinto decirle unha vez máis, pero teño que escoitar. Vostede e o seu equipo de goberno seguen sin escoitar. Un día non escoitan a secretaria, outro día a interventora e agora o arquitecto municipal. Moitas gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señor Morelle. ¿Quiere intervenir? ¿Sí? Gracias, señor alcalde. Bueno, las tres intervenciones pivotan más o menos en torno a los mismos motivos. Pero antes quiero hacer una aclaración, señor Chouciño. Usted acusa a este gobierno continuamente de considerar trabajadores de primera y de segunda. Y como se retransmiten estos plenos, y a usted le gusta que los vecinos y vecinas lo vean, si hay alguien en este pleno que en varias ocasiones, no solo hoy, ha cuestionado a trabajadores de primera y de segunda, ese es usted. Aclarado esto, a las tres intervenciones que han hecho los portavoces siempre hay que indicarles que cualquiera puede alegar lo que quiera, evidentemente tiene todo el derecho. La transcripción que han hecho de la alegación del arquitecto municipal es totalmente arbitraria y se ha leído el informe de la secretaria, que tengo clarísimo que sí lo han leído, en eso no apoya lo que él retransmite. Es una opinión y dice que es un nombramiento arbitrario. Yo les pregunto, en una RPT ¿dónde hay un nombramiento? La RPT crea un puesto, no una plaza, señor Chouciño. Era un puesto que lleva un sistema de provisión, lleva varios para elegir. ¿Dónde está la arbitrariedad? Donde no se respeta el principio. Lo podremos opinar o lo podrán opinar ustedes cuando se saque el proceso para cubrir la plaza. Pero es que simplemente se está creando un puesto y no hay nada arbitrario. Tiene un complemento de destino que se ajusta, un complemento específico que se ajusta y sistemas de provisiones que es muy lícito poder elegir en el momento que se quiera qué procedimiento se va a usar. Hablan de carencia de personal, hablan de que ese área tiene carencia, es algo en lo que coincidimos. Por eso este equipo de gobierno está haciendo esto. Por eso este equipo de gobierno está creando ese puesto de jefe de área para coordinar y que todo avance. Y repiten hasta la experiencia del técnico de urbanismo, le repito, mírense las ofertas públicas de años anteriores del Concello de Culleredo. El técnico de urbanismo está publicado en la oferta pública del 2019. En los presupuestos de este año va dotado el puesto de arquitecto. Y con la misma motivación que se crea el jefe de área. Pero ese puesto no les importa. Todo va enfocado, se lo dije en mi intervención y se lo repito, a ayudar, a colaborar y a reforzar un área en la que todos coincidimos que está precaria en personal y que necesita un empuje. Por el plan general, por licencias y por demás cosas que hemos consensuado con la propia concejala del área y que reconoce el propio arquitecto municipal al que ustedes tanto mencionan. No alcanzo a entender el énfasis que ponen cuando esta RPT lleva un montón de modificaciones que benefician a un montón de trabajadores y lo único que les preocupa es la creación de un puesto. Es un puesto, señores, no es una plaza. Y la falta de personal, ¿sabe por qué la tenemos? Porque tenemos una tasa de reposición. Una tasa de reposición que la llevamos arrastrando desde la ley Montoro. Entonces no es algo que nosotros podamos decidir libremente dónde ponemos y más y menos. Sí, la ley Montoro, una tasa de reposición muy sencillo.
Entonces, claro que en eso coincidimos, que tenemos falta de personal, pero a veces no tenemos manera legal de solucionarlo. Y creo que nada más. Gracias, señora alcalde. Gracias, sí, alguna intervención. Señor Souciño. Moitas gracias, señor alcalde. Señora Marta Figueroa, que eu cuestiono os traballadores. Eu cuestiono cuestións que están en papel. Cuestiono? Sí. Bueno, acabo de facer. Eu creo que non escutou todo o mundo, verdad? É dicir, por poñerlle un exemplo, ningún asesor jurídico, por poñer un exemplo, vale, pode acudir a unha necesidade de protección civil ou a unha intervención da policía local, porque non é a súa función, nin a encargada do registro, por poñer outro exemplo, podería pois ir a validar unha obra, verdad? Que non é ese o seu cometido. E podría ser que a encargada do registro fora arquitecta ou fora unha enxeñeira de camiños, pero que resulta que o posto que desempeña aquí é outro, e as súas funcións son outras. Isto é moi importante que quede claro, porque aquí o que se cuestiona non é a ninguna persona, aquí cuestionanse traballos concretos, vale? E aquí queda ben claro, verdad? A mesma persona, dixemos, informa primeiro blanco e despois informa negro, iso é un feito. Iso é un feito. Sí. Home, podemos lo entero, si quere. É dicir, primeiro informa favorablemente a desestimar as alegacións e aprobar a modificación da RPT, e a continuación non pode debate contra a interventora que informou para a aprobación inicial dicindo que non se pode aprobar isto, non? Si eso non é dicir debate ao mesmo tempo que añade o Dios do Besa. Mire, dime outra cousa máis, que se crea un posto para cubrir por varios temas, incluída a libre designación. Según teño entendido, usted é unha persona da UGT, verdad? A UGT non recurre constantemente na administración as libres designacións como unha fonte de chanchulleo, por decirlo unha sola palabra que non se entenda todo o mundo. Eu creo que sí, eu teño visto os escritos da UGT, a mí chega a correr. E sí que se recurren constantemente. E que se requiere. Na Xunta dice que as obras do director xeral deberían cubrir os postos por concurso e non por libre designación. Por tanto, home, non sei quen era que me reclamaba outro día aquí coherencia a mí, non? A ver si somos coherentes todos, verdad? Di que está a facer para coordinar. Bueno, eu vou a falar da misa ou da trainera japonesa que falaba outro día, non? Para coordinar a quen? Si é un solo servicio, un xefe de área, unha área dio a secretaria, unha área criesa para coordinar varios servicios, pero aquí é un xefe de área de urbanismo, esa hai unha xefatura de servicio de urbanismo, por tanto, é un en riba de un, para que nos entenda todo o mundo tamén, para que sea gráfico, un en riba de un que ademais está dicindo que por debaixo, no seu equipo, vale, debaixo xerárquicamente, non me pode elaborar as fotos. Vai no seu equipo, falta xente. E usted dime que xa vai. Home, é que desde cando lo van pedindo. E cando vai estar. Porque outras cousas sí que se fixan. E fálanos tamén da Lei Montoro. Porque precisamente a Lei Montoro o que nos di é que hai unha taxa de reposición que nós non estamos de acordo. Usted sabe que nós aquí temos traído propostas para que se derogue a Lei Montoro. Vale? Creo que bastante incluso máis contundentes das que propoñen ustedes, que por certo terían na súa mano do seu partido derogado, vale? Se non o fan, darán unha explicación de por que non fan. Pero que efectivamente a taxa de reposición, o que nos ven dado, mentras non a consigamos derogar, vale? Pois o que nos ven dado é que hai unha restricción, que é que a día de hoxe solamente se pode sustituir a unha persona que se xubilara ou que morrera, o que causara a baixa por un motivo que no servicio. Por tanto, por eso mismo, por esa restricción tan exigente, é por lo que hai que ser moi escrupulosos, moi rigurosos, a hora de decidir a quen vamos coller para sustituir a esa persoa que se xubilou ou esa persoa que causou baixa na plantilla por o motivo que fora. Pero, sin embargo, ustedes por o que fan é tirar por elevación. Vamos a utilizar un oco que temos para cubrirlo con unha xefatura de área, insisto, un por riba de un xefe de área sobre un servicio. Cando a secretaria dio reiteradamente, volve a facer en extenso, non recordo cantas páxinas ten o seu informe,
cheo de jurisprudencia dos tribunais superiores de justicia, do Tribunal Supremo, creo que falan a jurisprudencia incluso do Constitucional. Entonces, na que, efectivamente, di que teñen razón os alegantes. Que máis queren? É que non é ningún invento nin de Chouciño, nin da señora Izazo, nin do señor Eduardo. É que é unha cuestión que, en extenso, se o queren ler, ponles a secretaria con toda a jurisprudencia necesaria para que isto lo entendan. Eu sinto moito, pero que están deixando o balón para rematar agora a quen recurra a isto, desde logo, así non avanzamos, porque ustedes fan as cousas de unha forma que desde logo deixan o balón para rematar agora para que despois isto que estea recurrido. Nada máis, insisto en que queda pendente de votar o noso voto particular en contra do ditame, solicitamos que se conforme. Moitas gracias. Señora Marta, usted pregunta que dónde está la arbitrariedad. Pues si nos basamos en el informe de la secretaria queda muy claro. Dice que por no existir no hay ni consignación suficiente y adecuada para la dotación económica de todos los puestos de trabajo que aparecen en la RPT. Que desde el 2016, cuando se aprobó la actual RPT, existe un puesto de arquitecto que no ha sido convocado. Que desde hace 8 años no se ha cubierto la plaza de jefe de servicio de gestión administrativa urbanística. El informe de doña Pilar habla también de otros 5 puestos de la subescala técnica que están sin cubrir. No especifican la titulación académica del jefe de área. No hay valoración objetiva de los complementos de destino ni específicos. Se quiere poner por libre designación en vez de por concurso. Tampoco cumple la legalidad la modificación de los complementos de destino de los puestos del apartado 1.1 porque homologan estos puestos y no otros. No hay documentación que justifique estas modificaciones. Pasa lo mismo en la creación del puesto de oficial de segunda actividad. Es que por no molestarse no se ha molestado ni en justificar la necesidad de complemento específico. Ustedes dicen lo contrario que dice la secretaria y la interventora. La creación del puesto de jefe de área dicen que sí que falta la motivación de Estado administrativo y es por eso que si esta RPT sale adelante con el voto de todos los concejales de su equipo de gobierno, no nos queda otro remedio que tener que llevar esto al contencioso administrativo. Muy bien, pues ahí ya decidirá el juez, o la juez. ¿Votos a favor del voto particular que presenta el señor Chouciño? ¿Votos en contra? ¿Votos a favor del voto particular? ¿Usted, señor Enrico? Por favor. ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Este es el voto particular del punto número 1. Que presenta el concello de El punto número 1 que votan a favor el Grupo Municipal PP y el Grupo Municipal BNG. y alternativa. Y alternativa, perdón. Los 3. Y votos en contra del Grupo Municipal PSOE. Muy bien, vamos a votar la proposta. ¿Votos a favor de la proposta? ¿Votos en contra? No, abstención no hay. El voto del punto número 1 del Pleno. Votos a favor el Grupo Municipal PSOE. Votos en contra los grupos municipales PP, BNG y alternativa. Pasamos ao punto número 2. Proposta sobre resolución de alegación e aprobación definitiva do orzamento para o ano 2020. Ten a palabra a Marta Iglesias. Buenos días. Como sabedes, no pleno de 22 de xullo de 2020 aprobouse inicialmente o orzamento. Durante o período de exposición ao público presentáronse varias reclamacións contra o acordo de aprobación inicial e con base nos informes técnicos existentes cabe sinalar que estas alegacións non poden ser admitidas porque non entran en ningún dos 3 motivos previstos no artigo 170.2 do texto resumido da Lei de Facetas Locais. A elaboración e a aprobación do orzamento axustouse aos trámites establecidos na Lei de Facetas Locais. Non se omite o crédito necesario para o cumprimento das obrigas exigibles nesta lei en virtude de precepto ou de calquera outro título legítimo. Nen os ingresos son manifestamente insuficientes con relación aos gastos presupostados ou ben destes respecto ás necesidades para que estea previsto. Por lo tanto, propónse a desestimación das alegacións e a aprobación definitiva do orzamento. ¿Alguna intervención? Sí, por favor.
Señor Morbelle. Gracias, señor alcalde. En primer lugar... Encenda o micro, por favor, señor. Que apague o seu, por favor. Gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, como se lle dixe neste pleno municipal o pasado 22 de xullo do 2020, non vai sin tempo a elaboración e redacción dos orzamentos do ano 2020. Hoxe, 24 de setembro de 2020, transcurrido 9 meses do 2020, levamos a plena aprobación definitiva dos orzamentos para o ano 2020. Se se descuidan os orzamentos do ano 2020, os aprobamos no ano 2021. Deben de ter pensado facer isto sucesivamente cos orzamentos ao longo do seu mandato. Como se lle dixe na comparecencia do 22 de xullo, consideramos que o retraso da aprobación dos orzamentos ven motivada pola ineficacia do Goberno Municipal do Concello de Culleredo. Dende a alternativa dos veciños de Culleredo, seguimos a considerar que son uns orzamentos oscuros ou, dito de outra maneira, pouco transparentes. E permítame que lle diga unha vez máis pouco creíbles. Dito todo isto, decirlle que dende a alternativa dos veciños de Culleredo, o noso voto vai ser non a estes orzamentos que vostedes presentan. Seguimos a considerar que son pouco transparentes e creíbles. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Morbelle. Señor Solciño, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, o primeiro que temos que decir é felicitar a todas as persoas que alegan o orzamento por exercer un dereito cívico, que é participar dun dereito cívico, que é... Disculpe, me indican que ten que poñer a mascarilla para falar. Sí, Por unha cuestión de saúde. que me indica. Aí estamos nun espacio cerrado e ten que poñer a mascarilla. Non hai ningún problema. Gracias. Ben, decía que o primeiro era felicitar as persoas que alegaron porque están exercendo un dereito cívico. A continuación, decir que eu creo que o número de alegacións son moitas, algunhas delas con recollida de asignaturas abundantes, pois o que nos ven indicar, creo que é que os orzamentos, desde logo, non se están elaborando conforme a unha racionalidade no uso dos recursos públicos e da previsión e planificación para usar os recursos na satisfacción das necesidades da veciñanza. Ademais, o orzamento solo se podía visitar nas municipais como ben lle recordamos, non? Como lle recordaron un grupo de veciños que presentaron unha recollida de firmas para pedirle que os puseran un conjunto de arquivos digitais que se colan na página web sencillamente, é que eso facilitaría que todo o mundo tuvera acceso, que ustedes negaron reiteradamente a telo. A pesar de eso, desde logo, Benegar fixe un traballo de divulgación de como estaba elaborado o orzamento e de os dereitos que tiña a xente. Estamos moi orgullosos de telo feito. E, desde logo, aquí hai numerosas alegacións. Alegacións que eu creo que hai que englobar en 4 grupos, non? É dicir, ustedes din que non hai incumprimento de obrigas jurídicas, ustedes din que non hai incumprimento de obrigas derivadas das competencias municipais establecidas na Lei de Bases de Régimen Local, e incluso din que non hai ningún incumprimento na elaboración do orzamento participativo, no que recordemos foron ustedes os que deron por un feito dicindo que o elevaban hasta o 25%. Claro, e agora veñen con isto, xa lle dixemos na aprobación inicial. Eso, insisto, dou lugar a numerosas alegacións. Por exemplo, en Orro están demandando reparación das deficiencias no suministro de auga potable. Eso non é unha obriga da Lei de Bases de Régimen Local. Non é un incumprimento de, como o chamaron ustedes, das obrigas derivadas das competencias municipais. Completar o saneamento, de modo, o mismo. O camiño de Orro a Ledoño, que foi aprobado en pleno 2 veces, con unha inclusión de que se dotara o orzamento para o día que estuvera planificado. Ni siquiera ustedes
incluir unha pequena partida para fazer o proxecto. Por tanto, era preceptivo tamén. Tamén se está incumplindo unha obriga establecida en un acordo plenario. En Boedo, con 22 asignaturas, tamén falan de completar o saneamento en Boedo. É curioso, estamos falando no século XXI, saben avanzados, no século XXI, de cuestións de saneamento, de cuestións de traída de suministro de agua potable, de acceso a núcleos en condicións dignas. Eu creo que isto é para escoitado. Falan tamén da construcción do viario das Fragas das Chousas, zona de ocio de baño, bueno, cuestións que, desde logo, eles conocen millor que min porque son vecinos. Construcción dunha conexión por estrada entre o Boedo, asfaltado da pista a Pedrolán, ampliación do centro social de Boedo. Isto, se non recordo mal, era unha das cuestións que iba aprobada no orzamento participativo, non sei porque eran dous, non sei se este é un dos que, pero de calquera maneira, si é unha promesa reiterada do grupo de goberno. E iso tamén o incluímos no voto particular que emitiremos a continuación, porque, evidentemente, as palabras deberían servir de algo, e os compromisos electorais tamén. Arranxo da estrada de Boedo a Vista Alegre polo núcleo de casas. Punto de luz no cruce de Pedrolán na zona dos contenedores. Modificación de acceso ao lugar de Breva polo vial do ferrocarril. Actuación da oficina de oficia nas franxas de seguridade forestal. Seguimos falando de cuestións básicas, cuestións que sí veñen recollidas na lei de bases. Fonte da Balsa, máis de 200 asignaturas. Os vecinos da Fonte da Balsa teñen vostedes, desde logo, bastante descontentos. Vou decir así suavemente. Desde logo, o que fixeron ali, xa o temos dito aquí máis veces, non é de recibo. Non é de recibo poñer uns palés de baldosas en un contenedor 15 días antes das eleccións e retirarlo 15 días despois, dándolle a impresión de que se iba a cometer a obra, e vamos camiño dos 2 anos de mandato sin que se fixera nada ali. Mellora dos accesos á Rúa Fonte da Balsa, ampliación das plazas de aparcamento e melloras da seguridade e substitución de taludes. Reparación e coberta polideportiva da Fonte da Balsa. Reparación das mesas e bancos da plaza de urbanización e do paseo da Fonte da Balsa, así como a instalación de máis bancos, mesas e papeleiros. Reparación do muiño do rego de Trave. Desto teremos que falar despois, porque é unha das sentencias das que se lle alegou tamén. Condena do xulgado contencioso administrativo número 4 de Coruña por sentencia de 29.000 euros por dano moral con xuros legais por un total de 109.000 euros e non consta que fora pagada. Esta é a famosa sentencia que nos di que o muiño da Fonte da Balsa non é municipal. Condena do xulgado contencioso administrativo número 4 da Coruña estimada en 330.000 euros a 9 de 2019. Condena do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que deu firmeza a sentencia por 49.000 euros. Total de condenas mínimo por 482.000 euros. A Administración Local de Culleredo, desde logo, está sendo como que han botado para unha cesta. Vanse os cartos en sentencias judiciais inexplicablemente. Tamén teremos ocasión posteriormente de falar con máis detalle. Castro Laxe, dotación de mellora dos servicios viales na Rúa de Laxe e Castro, xa sabemos como está. Unha cuestión tamén de acceso a núcleos que está recollida na lei de bases. Na Corbeira, mellora de recollida de pluviais, melloras no pavimento, cunetas e señalización diaria. Na Avenida de Corbeira, na Rúa Pablo Neruda, Antón Losada Diego. No anexo de investimentos só se recoñecen 4 proxectos, non hai concreción, máis que o Barranxo da Praza de Vilaboa, renovación do Parque Infantil da Praza de Europa, Río Trave e Centro de Día de Cera. E por último, falarle da lista de propostas do Consello Xeral de Participación Cidadá, ese Consello que ten, entre as súas atribucións, determinar ese 25% do orzamento de investimentos de cada ano que debe ser realizado de forma participativa. Ninguna, pareceme recordar que ninguna das cuestións que se recolleron ali, é dicir, proxecto de cubrición de campo de festa de Almeiras, de 8.000 euros, aceras en Cruz Regueira de San Xiao, 100.000 euros, rehabilitación e acondicionamento do Polideportivo Municipal de Río, 695.000 euros, melloras na seguridade mediante señalización en celas en Montesalo, 35.000 euros, reforma e ampliación do Centro Social de Sueiro, 201.000 euros, ampliación do Centro Cívico de Sésimo, 123.000 euros, redacción do proxecto de ampliación do Centro Social de Castelo, 12.000 euros,
reforma integral do Centro Social de Oro, 80.000 euros, cerramento lateral da pista polideportiva de Castorase, 80.000 euros. Falaron tamén de que ahora máis demandado polos veciños da gestión municipal e que iban a contratar un estudio de viabilidade. Tampouco sabemos. Entonces, ninguna das cuestións recollidas no legislativo, recordemos os orzamentos, os regulamentos municipais, as ordenanzas municipais, no ámbito local, son lei. E, por tanto, obrigan. E ustedes din que non incumplen ninguna obligación legal. Aquí están incumprindo totalmente esa obligación legal. Por tanto, unha vez máis, temos que recurrir a presentar un voto particular, xa se metido no registro despois da comisión informativa e opoñemos no dictamen, por iso votamos ali en contra, a que sexan a proposta que nos traen, que é desestimar esas alegacións. Nos propoñemos a hipótese contraria, que é que as estimemos e que se refaga un novo orzamento en base a que, tendo o grupo municipal visitado o orzamento e vistas as numerosas alegacións que se presentaron, que ao noso modo de ver demostran esa pouca participación que se dou no modo de elaboración do orzamento, vistas as alegacións que insisten en varios aspectos, a cada un deles máis a tener en conta pola Corporación Municipal, como incumprimento de obrigas derivadas de títulos jurídicos, como as sentencias judiciais que falamos agora, o incumprimento de obrigas derivadas das competencias municipais establecidas legalmente, como saneamento, suministracións de augas, accesos dignos a núcleos de población, o incumprimento de obrigas derivadas tamén das ordenanzas municipais en canto ao ordenamento participativo. Insisto, as ordenanzas municipais no ámbito municipal son lei, que establecen que o 25% do orzamento debe ser establecido pola participación, e o incumprimento tamén das obrigas derivadas do programa electoral do grupo de goberno, porque nos recordan os vecinos. Recordan os vecinos que ustedes teñen un compromiso con eles. E que o incumplen en reiteradas ocasións. E que a palabra debería ser gritada. Entón, vistos tamén os informes da interventora, na que deixaba claro que as partidas deberían ser detalladas, e non o son, así como o secretario municipal, onde se detallen todo tipo de respaldos de jurisprudencia baseadas en sentencias dos máis altos tribunais, propoñemos que se estimen todas estas alegacións e se refaga o orzamento. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Souciño. Izasco. Finalmente llegamos con una mayoría absoluta a la aprobación definitiva en casi octubre del 2020 para los presupuestos del 2020. Puede buscar las excusas que quiera por no haberlos aprobado antes, pero lo que demuestra es una absoluta ineficacia y una falta de respeto a sus votantes y a los vecinos de Culleredo. En el pleno anterior ya dijimos todo lo que teníamos que decir que nos parecieron los presupuestos que presentaron. Ni una aportación hecha por nuestro grupo municipal fue tenida en cuenta. Tenemos 9 millones de euros de remanente de partidas que quedaron sin ejecutar de años anteriores, que sabe que más o menos todos los años el porcentaje que deja sin ejecutar y aún así no contempla ni una bajada de impuestos para los vecinos. En fin, son unos presupuestos que no nos representan y que consideramos que no defienden el interés general. De todas las alegaciones que se presentaron, no he considerado ni una. Su mayoría absoluta es como una apisonadora, pero esto le pasará factura, señor alcalde. Bueno, ante todo, decir para todos, especialmente para ustedes, señor Mourelli, que estamos juntamente para presentar esa alegación sobre o presuposto. Non me esqueza que o presuposto xa foi aprobado inicialmente, como antes decía, no pleno de 22 de xullo de 2020. Aquí o que debemos saber é as alegacións que se presentan contra o mismo e a súa aprobación definitiva. Decir, bueno, señor Souciño, que non era usted moi ben todas as alegacións que aquí se presentaron, que como xa dixen ao principio non cumplen con ningún requisitos para ser admitidas, que están moi ben enumerados no texto refundido da Lei de Hacendas Locais. É certo que di, por exemplo, que non se inclúen, decía vostede, no orzamento partidas destinadas a dotar os servicios de auga, de abastecemento de auga, de saneamento. Mire vostede, eses servicios xa existen no Concello de Culleredo. Hai partidas para mellorar eses servicios ou para completarlos, pero non significa que todos non estamos no século XVIII. Eses servicios sí existen no
Concello de Culleredo. Con respecto a que no orzamento hai partidas dedicadas, non hai partidas, segundo ustedes, e según dicen as alegacións, dedicadas a proxectos aprobados polo Consello de Participación Cidadá. Tendo en conta o sinalado no informe do Consello de Economía e Facenda, tendo en conta as vinculacións jurídicas, pode afirmarse que no orzamento existe inicialmente crédito suficiente para dispoñer do 25% do importe para que poida ser dedicado a esas propostas do Consello de Participación Cidadana. Refírense a unha solicitude tamén de maior definición nas partidas orzamentarias. Decir con respecto a isto que non se está pedindo en realidade unha maior definición das partidas de orzamento. En ese caso, eso non constitúe un dos motivos alegados no texto refundido da Lei de Facendas Locais. O que están facendo é solicitar destinos alternativos. E dicir, en relación con isto, que entendemos que o nexo de investimentos ten o contido mínimo legalmente exigible. As entendas que vostede vi, que hai moi numerosa jurisprudencia alegada por a Secretaría Municipal, bueno, eu teño un informe, que non é un informe, senón unha nota informativa, porque non hai ningún informe dos preceptivos que sexa contrario á aprobación do orzamento, todos eles son favorables. E decir, bueno, que na nota informativa da Secretaría solamente se dicta unha sentenza, unha única sentenza, un suposto que non é exactamente igual ao noso, e, por lo tanto, concluímos en que non existe ningún impedimento para que este orzamento poida ser aprobado por dita causa. A omisión de unha partida para un camiño de oro aledaño que tamén vostedes se refiren. Pois, unha vez que requeremos este camiño, será cando haxa que facer o proxecto e cando se poida dotar unha partida orzamentaria. Non antes, en todo caso, esa partida orzamentaria con ese gasto sería a 1.521,61.900 do orzamento. Inversións para mantenimento de carreteras que xa existe e conta con crédito suficiente, sobre todo que non conta as vinculacións. Por respecto ás sentenzas, pois igualmente. Volvo a insistir que estamos en trámite de alegación contra a aprobación do orzamento. En canto a sentenza 96/2016, o xulgado contencioso, esa obriga xa está recoñecida, tanto no orzamento do 2019 como no que estamos aprobando agora do 2020, que hai crédito suficiente para dita obriga. E en canto a sentenza 9/2019 na que vostedes tanto insisten, mentras non estea cuantificado o coste do proxecto, non se pode meter no orzamento unha partida específica para ese proxecto. Non obstante, por nivel de vinculación, insisto, podería haber crédito para facelo, claro, dependendo do seu importe, e se non, se podería sempre modificar o orzamento. Pero mentras non sepamos o importe, non podemos meter unha partida específica. Por todo eso, entendo que estas alegacións teñen que ser desestimadas e o presuposto aprobado definitivamente. Sí, ¿alguna intervención? Sí. Sí, señor Condeño. Muchas gracias, señor alcalde. Apague, por favor, o micro. Muchas gracias. Gracias. Muchas gracias, señor alcalde. Perdón, señora Iglesias, si sei que creo que teño que saber, xa sei que os orzamentos foron aprobados o 22 de xullo, creo que xa yo deixe na miña intervención. Creo que podemos seguir opinando que seguimos a considerar que son pouco transparentes e creíbles estes orzamentos. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Condeño. Señor Chouciño. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Dime a señora Iglesias que se existen os servicios de auga e saneamento en Culleredo. Pois sí, na miña casa hai. Na súa tamén. Pero que toda a xente que alega, nas súas casas non. Entón, ese é un servicio universal. Entón, por favor, é que eu creo que a veces chegamos a un nivel que é totalmente inaceptable de discusión. Hai que ter un debate con un mínimo de rigor. É dicir, é un servicio universal que hai que prestarle a todos os vecinos. Non a usted, mas a mí. A todos.
todos temos o mismo dereito. Ou ustedes non teñen eso no seu ideario. Non temos todos os mismos dereitos. Por tanto, os veciños que exercen o seu dereito de reclamación basanse precisamente en que nos seus domicilios non existen esos servicios. E teñen razón, por tanto. Vale. Entonces, creo que, por favor, elevemos un pouquinho o nivel de debate, porque eu ás veces é que me perdo. O sea, é que isto é un diálogo de xugos, ás veces, Dime que tamén que se propoñen os veciños que son destinos alternativos. Mire, non propoñen destinos alternativos. Exixen, en estes casos que acabamos de decir, que os orzamentos den cumprimento ás obrigas que teñen con eles, a administración municipal, en base á lei. Por tanto, quítenos ustedes donde queiran. Ni siquiera son eles que buscan unha alternativa, non? É que ustedes, o orzamento, é unha planificación do investimento municipal. Non é unha planificación do que imos facer o próximo ano. Entón, o primeiro punto de cabal é vamos ver que servicios públicos universais están pendentes de cubrir en algunhas zonas. E a continuación poderemos dar os seguintes pasos. E poderemos chegar, se nos sobra pasta, a fazer monumentos. Pero, oiga, temos que seguir un orden, Porque o que non pode ser é que nos veña o señor alcalde propoñendo un parque de tiro en Néstor Cobán sin invertir €500.000 na Corbeira para o POS e que teñamos veciños que nos tienen saneamento e traída de agua. Vale, eu creo que é inaceptable. Inaceptable. Entonces, si é aceptable a súa alegación, a alegación destes veciños, non? O do orzamento participativo, que o poden quitar de alguma partida. Mire, é que o día a interventora no informe que fixo para a aprobación inicial, as partidas teñen que ir máis detalladas. E a jurisprudencia di que é así, e as partidas teñen que ir detalladas. O orzamento non é un saco, non é un saco de abrir, non se bota a man e colles unhas monedas. Non, é unha planificación, é unha ferramenta de planificación. Precisamente porque se planificamos a priori, poderemos gastar con sentidiño, ordenadamente, nas necesidades priorizadas e evitaremos que, efectivamente, ao final, vas a quedar con multiplicativos de crédito de aquí para lá, que vas a el remanente superávit que ustedes presumen que será un éxito dando un fracaso, etc. Entonces, claro que o orzamento partido ten unha cabida. As sentencias. Digo usted que as sentencias mencionantes aí nunha alegación todas. Mencionan a alegación da Parte de Galicia, a sentencia da Parte de Galicia, mencionan a sentencia que di que temos que pagar ao propietario do Muño da Ponte da Balsa por daños morais hasta un importe de €60.000, non teño aquí detalladas as partidas, pero si o total. E hai unha seguinte sentencia que nos obriga a pagar máis do que se pagou inicialmente polas parcelas do Colexio Vilar de Lutis. E que en calquera momento poden reclamar aqueles veciños que foron expropiados e non se lle pagou o precio o que se lle está reconocendo agora a un dos terrenos. Por tanto, eu creo que dentro desa planificación de que falo sí que correspondería dotar partidas para iso. E falamos tamén do caso de Orro, da cartera do Muño de Orro Ledoño, recordemos, aprobado aquí 2 veces, no que participaron as asociacións de veciños, ou a Asociación de Veciños de Orro, en a que a súa intervención foi refrendada por toda a corporación. A corporación recordar que se aprobaron por unanimidade e dotar de instrumento para facer. E usted dime que cando unha vez que se consiga, mire, pero que temos pedido varias veces que nos diga algo tan sencillo como o número de expediente que ten que salir dese acordo plenario, porque aquí hai outra confusión moi importante que ten o grupo de goberno, vale? Que son as competencias que ten cada uno. Ustedes saben que hai competencias plenarias, verdad? Se non saben, digo. Hai competencias do alcalde, hai competencias do grupo de goberno e hai competencias dos concelleiros delegados. A competencia para ter aprobado o rescate deste terreno expropiado que ocupaba o camiño do Roledoño era o pleno. E o pleno, exercendo a súa competencia, aprobou iso. E derivado dese exercicio de competencia, dese mandato do pleno, ten que abrirse un expediente.
Ainda que non sea máis que unha carpetiña, cunha pegatina que leve un número. Pero que sepamos que número ten para empezar. E non, preguntamos varias veces, non foron quen de dicirlo. É dicir, que tamén están incumplindo o funcionamento normal das atribucións do pleno, que sabemos que manda chover má, non? Entón, di que cando eso se complete, que se podrá adoptar. Pero que, oiga, se non usamos nunca, nunca o completamos. E ademais, supoño que poderíamos pensar que eso terá un plazo máis ou menos certo e que podemos ir elaborando un proxecto, verdad? Porque para un proxecto non fai falta diseñar nos terrenos para executarlo, sí, para realizar un proxecto, creo que non. E por último, díganos usted, de verdad, vou insistir na sentencia da Praza de Galicia. Condenanos unha sentencia judicial a arreglar a Plaza de Galicia na súa función de cuberta do aparcamento soterrado que hai abaixo. Insisto que teremos ocasión máis veces de falar deste tema, porque eu creo que aquí todo o que di a Sueza isto é para falar, que aquí metes con detalles moi importantes. Pero agora que estamos falando de orzamento, vamos a centrarnos nesa cuestión. Esa cuestión, aí, falase de cantidades concretas, establecidas por un perito judicial. Fala de unha serie de cantidades que iban, pois creo que eran 100 e pico mil euros, non vou ler agora toda a sentencia, non? Pero 100 e pico mil euros en un concepto, 60.000 en outro, etc. Que ademais, me parece máis bajo que mascarilla. Vai definidas todas as partidas as que estamos obligados, como mínimo, claro, evidentemente, se temos proxecto, o proxecto pode salir máis caro, entre outras cousas, porque este debe ser xa de un tempo, porque a sentencia judicial é do ano 2018, non me recordo, 2019, do principio de 2019, non sabemos en que momento se puso a denuncia, en que momento se emitiron os partes judiciais, pero sí que temos cuantificado, vale? Nos cuantificamos cantidades mínimas, que menos de eso non se pode dar, porque hai no que dotar especificamente. Que tamén deberían de dar a ustedes explicación de por que se carece de proxecto, vale? É cando resulta que a sentencia é de 4 de febreiro de 2019 e en marzo de 2020 elaborase unha memoria para encargar o proxecto. Menuda velocidade de cero, pero vamos. Eu non sei como os veciños da Plaza de Galicia non teñen, non sei como teñen tanta paciencia con ustedes, non? Seguramente non teñen, seguramente habrá cousas que non nos contan, como xa nos puseron problemas para obter esta sentencia, que tuvemos que pedir reiteradamente. Por tanto, insisto na nosa petición de que se estimen as alegacións, en base a todo exposto, e de que se reformule o orzamento con todas esas solicitudes que expresan os veciños nas alegacións. Nada máis e moitas gracias. Vamos a ver, señor Chofillo, tampouco non fai falta que se mostre vostede tan vehemente. É certo que o servicio público, tanto de saneamento como de agua, sempre pode mellorarse, tanto por a inclusión de unhas casas, que como vostede sabe, que é moi difícil chegar con ditos servicios hasta elas, en algún caso prácticamente imposible, porque están feitas as casas, non están feitas todas no último ano, senón, pois, que o Culleredo conta con unha longa historia, e a veces é difícil chegar a todas as casas, que a veces hai que mellorarlo, a veces hai que repararlo. Nós intentamos chegar, dende logo, o maior número de vecinos posibles. Eu aseguro que en todos os concellos hai algún caso en que non se consigue chegar a unha casa completa. Nós seguimos intentando e todos os anos dotamos partidas tanto para saneamento como para abastecemento de agua, e nesa línea seguiremos. Desde logo, para nós, que é tan importante como para vostedes, dotar a todos os vecinos destes servicios públicos que tan importantes son. Decir que con respecto ás partidas detalladas que o día interventora e a jurisprudente, insisto no que se dice, non existe ningún informe desfavorable. Con respecto ao camiño de Horro Idóneo, se dicen que primeiro hai que recuperarlo e facer o proxecto, pero que en calquer caso estamos na fase de alegación sobre o orzamento. E
e que, por suposto, que nós imos a cumplir escrupulosamente con todo o que nos mandan os xuíces, con todas as partidas, as sentencias que este dictan. E que tamén, que no caso da Praza de Galicia, hai un auto de execución de sentenza que é posterior á mesma. E que tan pronto como este feito o proxecto, que como vostede dice, non entende que non exista proxecto, que o proxecto o están facendo, leva un tempo. Tan pronto como este feito e este cuantificado, dita obra se executarase e lograrase a cabo. E por eso volvo a insistir. Non se poden estimar as alegacións que se presentaron, porque non entran en ningún dos motivos para poder estimarlas e propoñer a aprobación definitiva dos campos. Se me permite só por alusión, só por alusión, algo moi breve, a miña vehemencia nace da miña indignación. Sí, a miña vehemencia nace da miña indignación de como tratan ustedes os dereitos veciñais. Solamente eso. Do outro, decir que un ano para redactar unha memoria, creo que non é recibo unha memoria que sirva para encargar o proxecto. Insisto, a miña vehemencia nace da miña indignación de como tratan ustedes os dereitos veciñais e de como se desarrollan os debates plenarios. Decirle que vamos a proceder a esa votación, decirle que este goberno cumplirá escrupulosamente con todos os proxectos os que nos comprometimos cos cidadáns, pero a legislatura non rematou ni moito anos. Esta legislatura remata no 2023 e os compromisos son por legislatura. Non hai que facer todo o primeiro ano, ni se pode facer todo o primeiro ano, ni os 6 primeiros meses dunha legislatura. E sobre todo, nun ano tan atípico, por desgracia, para todos. O que ya estuvéramos discutindo este presuposto sin haber pandemia, sin haber estado de alarma e sin haber toda esta situación que nos provoca o estar nas cistas. O gallá. Pero usted teña completa seguridade de que todo o que comprometeu este goberno nesta legislatura o vai a facer. Nesta legislatura. E este presuposto vai a servir neste tempo para avanzar en moitos dos temas que, sen lugar a dúbidas, van a conformar ese compromiso cos cidadáns, co cal estou completamente convencido, porque o sei e porque o vivo no día a día, se vai a tratar de cumplir. Con respecto ao seu voto particular, decirle que venga a reflexar o mismo que o punto da orde do día e nos ofrece alguna dúbida ao respecto de como se formalizou. Non obstante, vamos a votalo, votar que a totalidade das alegacións sexa estimada con elas se refara un novo orzamento que as inclúa detalladas as partidas correspondentes, que é o seu voto particular. Procedemos a votación. Votos a favor do voto particular do BNG. Votos en contra. Abstencións. La votación de voto particular queda como sigue. Grupo Municipal Alternativa dos Veciños e BNG, votos a favor. PP, abstencións. El Grupo Municipal PSOE, votos en contra. Pois agora vamos a votar o punto en sí, que é propostas sobre resolución de alegacións e aprobación definitiva do orzamento por ano 2020. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións non hai. El punto queda como sigue. Se aprueba el orzamento municipal con los votos a favor del Grupo Municipal PSOE. Votan en contra grupos municipales PP, BNG y Alternativa dos Veciños. Pasamos ao punto número 3, previa ratificación da súa inclusión na orde do día. Moción dos grupos políticos PSDG, PSOE, BNG e Alternativa dos Veciños en demanda do cumprimento do protocolo de seguridade pola COVID-19 nos centros educativos do municipio. Si les parece, vou a proceder a lectura desta moción que suscriben BNG, Alternativa e Grupo Socialista, como les dixen, e vamos a engadir unha pequena emenda a este texto que está consensuada polos tres vocellos e esta emenda ven nuno dos parágrafos, en concreto no terceiro e cuarto, pois engadiremos semellantes circunstancias estánse a observar nos Teitis, Agrión Pardo e Ceitis, Sofía Casanova, amosándose dende as ampas destes centros unha preocupación por a seguridade dos seus alumnos. Vamos a notar, se le parece, a inclusión deste parágrafo no texto e despois o leemos íntegramente se que é aprobado polos grupos. Votos a favor desta emenda? Votos en contra?
Abstencións? Muy ben, pues procedo. Abstención do Grupo Popular. Abstención del Grupo Popular, votos a favor del Grupo PSOE, BNG e Alternativa dos Vecinos. Pues a moción con esa emenda que decimos queda o seguinte xeito. Mocións dos grupos municipais PSDG, PSOE, BNG e Alternativa dos Vecinos do Concello de Culleredo en demanda do cumprimento do protocolo de seguridade pola COVID-19 nos centros educativos do municipio. O inicio do presente curso escolar ven marcado de forma obrigada pola incidencia da pandemia. A organización da docencia está sendo complexa tanto para o persoal docente, de administración e servizos, e as propias familias para cumprir unhas medidas suficientes de seguridade e protección para afrontar a actividade lectiva nas mellores condicións. A Xunta de Galicia é a administración competente en materia de educación e quen debe velar por proporcionar os medios oportunos neste complicado regreso ás aulas. Desde a Comunidade Escolar de Culleredo se están a detectar eivas nesta xestión, realizando peticións de melloras á Xunta e o Grupo Socialista. Entendemos que a Corporación de Sitio Institucional e Unánime ten que apoiar e os grupos que en Galicia tamén que suscriben esta moción. Hai que facer toda a forza posible porque os nosos pequenos e pequenas, os nosos mozos e mozas, e con eles todo o profesorado e persoal dos centros, desenvolva a docencia sen preocupacións, ben atendidos e con todas as medidas de seguridade que require a emerxencia sanitaria da COVID-19. Hai situacións en colexios de Culleredo especialmente preocupantes, é o caso do que ocorre co comedor do CEIP Río do Burgo, o Consello Escolar do CEIP coa dirección da AMPA á cabeza, mesmo se pesan suspender, como así o fixeron o servizo de comedor, se non toman as medidas necesarias. Semellantes circunstancias estánse a observar nos CEIP Isaac Díaz Pardo e CEIP Sofía Casanova, amosándose dende as AMPAs destes centros unha preocupación pola seguridade dos seus alumnos. Segundo explicaron, a problemática xorde pola decisión da empresa adxudicataria do servizo de reducir de 16 a 12 o número de monitores, cuestión que foi comunicada apenas un día antes do inicio do curso. Dase a circunstancia que previamente o centro solicitara o incremento do persoal este curso, ante a pandemia e a necesidade de cumprir o protocolo de seguridade. A sorpresa é que a empresa decide realizar o contrario. Isto supón, explican, que unha mesma monitora pasa a atender a varios grupos á vez, rompendo o sistema de burbuja. A situación é especialmente preocupante nos traslados das quendas, as gardas dos patios e no funcionamento en xeral do servizo. O Colexio consultou a Consellería e esta alega que a empresa cumpre igualmente o contrato asinado anteriormente. O propio director define a situación como desamparo absoluto, nunha carta informativa remitida ás familias. O comedor apoia un total de 287 alumnos e alumnas e necesitan unha solución que garanta o cumprimento das medidas de seguridade. Por lo demais, no Concello de Culleredo, ao igual que sucede no resto de municipios de Galicia, se adoptaron as medidas para reforzar o servicio de limpeza de forma notoria. No noso caso, calculase que suporá un investimento a maiores de 70.000 euros anuais. É un gasto necesario, pero que non debe sair das achegas da veciñanza de Culleredo ante unha pandemia. A Administración Autonómica debe prover estes e todos os medios imprescindibles para que se desenvolva a docencia nas condicións que a propia Xunta de Galicia definiu no seu protocolo de reinicio das actividades do ensino. A Administración competente non pode optar por unha deixación de funcións e debe garantir que toda Galicia, por igual, se aplica ao protocolo. Por todo isto, os grupos municipais PSDG, PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños do Concello de Culleredo propoñen á Corporación do Concello de Culleredo aprobar a seguinte declaración institucional. Demandar á Consellería de Educación da Xunta de Galicia que adopte con urxencia todas as medidas necesarias para o cumprimento do protocolo de seguridade pola COVID-19 en todos os centros, tanto no desenvolvemento da actividade lectiva como de servicios comuns como o comedor. Segundo, apoiar integralmente as peticións da AMPA de Culleredo conducentes a obter melloras que incrementen a protección ante a COVID-19. Reclamar á Consellería de Educación que afronte os gastos que lle corresponden como administración competente e que están a asumir os concellos no cumprimento do protocolo pola COVID-19. Ofrecer a colaboración plena do Concello de Culleredo coa Consellería de Educación na execución de actuacións ao seu alcance con este mesmo obxectivo. Alguna intervención polos
interés ou os clientes tamén queren... Sí, me gustaría intervir. Pois, diga. Creo que hai varios micrófonos abertos. Secretaria. Grazas, señor alcalde. Por suposto, suscribimos e nos sumamos a estas reivindicacións, xa que, ademais de acaídas, pois veñen solicitadas polas ambas do Concello. E agradecemos pois a reconducción da conducta do goberno local procurando desta vez e non como no último pleno que tivemos hai 10 días, o apoio de toda a corporación cando colectivos da veciñanza se achegan ao Concello de Culleredo solicitando o seu apoio. Como ben di a propia moción, agardamos que poida ser tramitada como unha declaración institucional, apoiada por todos os concelleiros, tamén polos do grupo do Partido Popular, que hai apenas 10 días tamén nese pleno decían que eran concelleiros do Concello de Culleredo e de Culleredo por diante das siglas, agardamos que se poidan sumar. Moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Izasco. Nosotros estamos de acuerdo que es inconcebible que a día de hoy un colegio se quede sin comedor por una falta de acuerdo entre la administración y la empresa concesionaria del servicio. Yo como madre pienso en la situación y me estremezco porque sería imposible la conciliación. Y desde el Partido Popular de Culleredo hemos estado estas semanas trabajando muy duro para que a quien le correspondiera dieran una solución al problema. No buscando la foto, sino trabajando. Al final se ha llegado a un acuerdo de que no se cerrará ningún comedor. Han ganado los vecinos de Culleredo. Pero ¿sabe quién ha perdido? Ha perdido usted, señor alcalde, y su concejala de Educación, porque no han sido capaces de hacer nada. Porque la gente no necesita fotos ni palabras que se lleve el viento. Los vecinos lo que necesitan son realidades. ¿Y sabe cuál es la diferencia entre esto y yo, aparte de otras muchas? Que si yo hubiera sido en ese momento alcaldesa de Culleredo, hubiera dado un golpe en la mesa y hubiera dicho y transmitido a todos los padres que estaban preocupados que en mi concello no se cierra ningún comedor. Porque usted se puede dejar de que si es competencia de uno, si es competencia de otro. Cuando hay voluntad política de arreglar las cosas, se arregla y si estuviese en su mano, estando en su mano, igual que muchos concellos tienen la cesión de los comedores porque quieren arreglarlo, usted lo podría haber arreglado y después reclamar a quien le diese la gana, que hubiese tranquilizado a sus padres. Después, creo también que todo este tema de la educación usted viene grande. Llevamos 2 años con un único comedor gestionado por el Apanila de Lutis y por no poder, no ha sido capaz ni de aprobar unas becas comedor para esos padres. Así que, por favor, lecciones las justas. Ha sido un fracaso total de su gestión lo que hemos visto estos días, dejando en desamparo a familias que creían que podían perder el comedor. Los alcaldes están para gobernar, no para hacer oposición. Y lo del servicio de limpieza creo que quedó claro en el pleno pasado. Nuevamente se le ha visto el plumero diciendo cosas distintas en función del medio al que se dirigía. A las direcciones les dijo que no, en Facebook dijo que sí y los medios de comunicación que era responsabilidad de la Xunta. Como es el dicho, las mentiras tienen las patas muy cortas y esta vez el escándalo que provocó fue mayúsculo. Pero yo me pregunto, para un concello de 25 millones de presupuesto que deja sin ejecutar el 16%, ¿qué supone 60.000 euros en limpieza? Todas las fiestas que no se han realizado, todo el dinero que ha dejado de invertir, eso tiene problemas para poder invertirlo en la limpieza de los centros, porque la limpieza de los centros de educación infantil es competencia municipal. Entonces, demuestre su voluntad política. Yo creo que ha quedado más que mostrada mi voluntad política y la del equipo de gobierno y además también la que han demostrado las fuerzas progresistas de este ayuntamiento, que hemos sido los únicos que de verdad, como mejor sabemos, bueno, ustedes saben mejor, como mejor sabemos, pues hemos estado de parte de los padres, de las madres, de las familias de Culleredo, para tratar de colaborar en que por fin la Xunta de Galicia pues esté haciendo lo que tiene que hacer, que recapacite y que reflexione en este sentido. Mire, cuando usted estaba en el anterior pleno, curiosamente, pues recriminando la actitud de este gobierno municipal
y estaba defendiendo la gestión del gobierno autonómico, a la misma hora el señor Feijóo estaba cesando a todo el equipo en educación. Ya había sido cesado. No, estaba cesando. Ya Estaba cesando. Por alusera. había Pues sido- a lo ya mejor había sido cesado. el señor Román tardó un poquito en reaccionar porque, bueno, pues estuvo convaleciente y a lo mejor tardó un poquito en reaccionar. Vamos a darle ese margen de confianza. Pero los cesaron a todos. Cesaron a todos. Hicieron un equipo para. Antes del En cualquier caso, suscribimos la moción, si me permiten los compañeros que la suscriben. Yo haría una modificación, porque en la redacción y en la lectura he detectado un pequeño párrafo que creo que debemos modificar, y es en el segundo párrafo, y votar esa enmienda, si les parece, para hacer una redacción más justa. Como saben, pues esa moción la habíamos presentado la semana pasada el Grupo Socialista, la consensuamos con todos ustedes, y en Alternativa de los Vecinos y PSOE de Culleredo, pues la quisieron suscribir. Fue una pena que el Grupo Popular no lo hiciera igualmente, porque se trata de hablar de la seguridad de nuestros niños y niñas. Pero en el penúltima línea, donde dice Eivas nesta sención realizando peticións de melloras á Xunta que o Grupo Socialista, yo aí añadiría que o Grupo Socialista, Alternativa dos Veciños, bueno, o Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños, entendemos que a Corporación Institucional ten que apoiar, vale? Porque así queda unha relación máis xusta por ese acordo que suscribimos. Entonces, votamos esa enmenda, se les parece. Votos a favor da enmenda nese parágrafo. Votos en contra. Abstencións. Procedemos a votación desa moción, creo que se votou a ratificación. La segunda enmienda queda con el siguiente resultado. Votos a favor, Grupo Municipal PSOE, Grupos Municipales Belegá y Alternativa dos Veciños. Abstencións, Grupo Municipal PP. Vale. Pues vamos a proceder a la votación. Previa ratificación que se fue ratificada, la inclusión en la ordenadoría, moción de los grupos políticos PSDG, PSOE, BNG y Alternativa de los Vecinos en demanda del cumplimiento del protocolo de seguridad con la COVID-19, los centros educativos del municipio. No hay ningún voto en contra de esa ratificación. Votamos entón ao que apropia a moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. El punto número 3 del orden del día queda con el siguiente resultado. Votos a favor, Grupo Municipal PSOE, Grupos Municipales Belegá y Alternativa a los Vecinos. Votos en contra, Grupo Municipal PP. Modificacións. Previa ratificación da súa inclusión da orde do día, moción do Grupo Político Popular solicitando a licitación das obras de dragado da Ría do Douro. Ratifícase a súa inclusión na orde do día. Por respeto vamos a votar a favor, pero é unha moción exactamente igual que a que vimos de votar no pasado pleno. Estamos consensuando as mocións, ratificándolas e tratando de buscar unha redacción xusta, e creo que ven a decir prácticamente o mismo. Pero bueno, por respeto e porque así o facemos e así o acordamos, vamos dentro do grupo pues, a aprobar a súa ratificación, pero entendemos que esta moción prácticamente e moito máis completa incluso foi xa proposta por o Grupo Popular, modificada e consensuada por os demais grupos, e non sei por que se trae unha moción casi prácticamente idéntica hoxe a este pleno, pero bueno, en calquera caso, pues as súas motivacións políticas quedan ao respecto. Votos a favor da ratificación? Bueno, por una unanimidad. Se ratifica. Ten a palabra Izaskun. El Gobierno gallego, dentro de la línea de actuación que está desarrollando encaminada a limpiar las rías gallegas, invirtió 100 millones de euros en el saneamiento de la ría del Burgo. Esta inversión se utilizó concretamente en actuaciones de apoyo a los concellos de la ría para sus competencias de saneamiento y depuración de las aguas residuales, fundamentalmente en beneficio de los municipios de A Coruña, Oleiros, Culleredo y Cambre. Una vez finalizadas estas obras de saneamiento y para completar la mejora de la calidad ambiental del entorno, el Gobierno de España, competente en la regeneración del litoral, impulsó el proyecto de dragado de la ría del Burgo y consiguió una partida de 24 millones de euros en el presupuesto del 2018, que sigue siendo el presupuesto vigente en la actualidad. Con el fin de completar la inversión necesaria para la ejecución del dragado, un total de 46,3 millones de euros, y por sugerencia de la propia Administración Autonómica, el actual Gobierno de España realizó los trámites oportunos para cofinanciar esta actuación con fondos europeos del tramo estatal. Después de meses desde que se contemplaron estos trámites,
Es cierto que el Ministerio de Transición Ecológica y Reto Demográfico no procedió a la licitación de las obras del dragado de la Ría do Burgo. La excusa del Ministerio establecerá que con carácter previo al inicio de las obras de dragado se tenía que suspender la actividad marisquera. Los servicios jurídicos de la Xunta acreditaron convenientemente que esa circunstancia no suponía ningún impedimento para la inmediata licitación de las obras de dragado. Finalmente, la Abogacía del Estado le dio la razón a los servicios jurídicos de la Xunta y la actividad marisquera se detendrá una vez que comiencen las obras, nunca antes de la licitación. El 17 de este mes, el Ministerio envió a la Consellería do Mar la aprobación definitiva del proyecto de dragado de la Ría do Burgo, contestando a las alegaciones que se habían presentado y dejando en evidencia que el Ministerio tuvo que buscar excusas para retrasar la licitación mientras no estuviera la aprobación definitiva del proyecto. Desde este grupo municipal, a tenor de los hechos reflejados, consideramos que no hay razones objetivas para dilatar más en el tiempo la licitación y ejecución del dragado de la Ría do Burgo por el Gobierno Central, actuación que resulta necesaria y urgente. Por lo tanto, por estas razones, se hace un llamamiento a todos los representantes públicos de esta corporación y a su sentido del deber y de la responsabilidad. El Grupo Municipal Popular insta al Pleno de la Corporación a la adopción de los siguientes acuerdos. Instar al Gobierno del Estado que proceda con la mayor brevedad posible a la licitación de las obras de dragado de la Ría do Burgo, toda vez que se tiene la aprobación definitiva del proyecto y no hace falta esperar a aprobar unos nuevos presupuestos, pues ya hay partida destinada para ello en los presupuestos de 2018 vigentes actualmente. Si me permiten los demás grupos, antes de pedirles el uso de la palabra, ya que hubo consenso no anterior pleno, a nos doi moito votar en contra dunha moción que vai a favor do que todos queremos, independentemente de que non estamos ni moito menos a favor totalmente desa exposición de motivos. Nos, si les parece ben, e a ustedes pues, un pouco en aras de equilibrar o pasou na semana pasada no pleno anterior, pois nos gustaría matizar ou enmendar o que é o seu texto, que tampouco vai a cambiar sustancialmente o que ustedes piden, e a reiterar unha vez máis, como indico, o que xa se fixo no anterior pleno. Pero es que en el anterior pleno lo que está diciendo no es así. Pero en el anterior pleno lo que se decía era que se llegase a un consenso entre... Ahora el consenso se ha llegado, se ha visto que la Xunta tenía razón y lo que se está diciendo es que se decide ya. Yo prefiero que no hacía falta que los mariscadores dejasen de trabajar hasta que empezasen las obras. A mí, honestamente, entrar en ese debate, pues... Vale, pues sí, pues el debate... Vale, a mí mi objetivo... Está diciendo de que no tiene... Si me permite, y luego yo le dejo que hable todo el tiempo que quiera, que la moción es suya y hasta que usted esté segura la va a poder defender, yo no voy a ser quien se lo impida. Yo simplemente le quiero matizar una cuestión y es la aprobación definitiva del proyecto. O sea, procede a la mayor brevedad posible la licitación de las obras de regalo del área de Burgo, toda vez que se tiene, yo estoy de acuerdo, completamente de acuerdo, la aprobación definitiva del proyecto, si no en condicional, porque hay algunos aspectos que hacen prever que sí que a lo mejor hay que esperar, si no hiciera falta esperar a aprobar los nuevos presupuestos, pues ya existe una partida destinada para ello en el presupuesto de 2018, vigentes actualmente, no sea esto un impedimento para ello. Si no hiciera falta esperar a aprobar los nuevos presupuestos, usted dice ya da por hecho que no hace falta. No, si ya hay partida consignada, son los presupuestos vigentes. Pero ahí hay algunos matices que probablemente no sean así tan claro, dice usted. Excusas para no licitar, porque el tiempo se acaba. Entonces, si hay que esperar a aprobar los nuevos presupuestos cuando no tienen apoyo suficiente en Madrid, lo que tenemos que hacer es que se basen en los presupuestos que ya están aprobados con una partida de presupuestos. Yo le propongo esta enmienda. La aprobación definitiva del proyecto, si no hiciera falta esperar a aprobar los nuevos presupuestos, pues ya existe una partida destinada para ello en los presupuestos de 2018, porque ustedes lo que pretenden decir es que ya los tenía el señor Rajoy ahí. Sí, perfecto, vale. Y no es cierto, no es que lo pretendamos, es que no es cierto, no ponga en duda eso. Perfecto. Vale. Vigentes actualmente, esos presupuestos efectivamente están vigentes actualmente, no sea esto un impedimento para ello. O sea, si sirvieran esos presupuestos, no sea un impedimento. Pero, o sea, es que no tengo ninguna noticia de que no sirvan los presupuestos. No, yo no estoy a favor de esa medida. Pues usted es la dueña de la moción. Turno de palabra, ¿alguna intervención? Sí, Morelli. Gracias, señor alcalde. Desde la alternativa de los vecinos de Culleredo solicitamos que rematen os permanentes conflitos entre as diferentes administracións, Goberno Central e Xunta de Galicia,
Tanto o PSOE como o PP tiveron responsabilidades de goberno en Madrid e o PP na Xunta de Galicia. Por lo tanto, deixémonos de propaganda partidista, é necesario comenzar as actuacións de regenerar a Ría do Burgo. Demandas formuladas desde hai moitos anos pola Cofradía de Pescadores da Coruña, Plataforma pola Defensa da Ría do Burgo e os integrantes da Mesa da Ría. Nós, como representantes da veciñanza, e, polo tanto, dun colectivo como é o Marisqueiro, poñámonos a reo entre todos e exixamos ditas administracións un entendemento. Que se poñan de acordo definitivamente e liciten o dragado da Ría do Burgo. Claro está, antes deixando claro os seguintes puntos: orzamentos e procesos de execución, compensación económica aos afectados neste caso, persoas dedicadas ao marisqueo, sincronizar os traballos de obra da actividade productiva, restauración ecolóxica e protección do ecosistema, nombrar unha comisión de seguimento de ditas obras. En definitiva, as demandas que nos solicita a agrupación de marisqueo apela a Cofradía de Pescadores da Coruña e que todas as forzas políticas deste concello, PSOE, PP, BNG e Alternativa dos Veciños, suscribamos todos o apoio aos mariscadores da Ría do Burgo. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Chocino. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver, nós votamos a favor da ausencia, por suposto, tocaría máis, porque creemos que sempre é ben falar das cosas. Pero é que estou un pouco, non sei que falar utilizar, un pouco distópico, porque máis adiante temos unha moción urgente, consensuada, tamén con ustedes, están aquí os 4 partidos que estamos aquí, en donde nos facemos eco de un texto que dirixiron a agrupación de mariscadores da Cofradía de Pescadores da Coruña, colectivo que ten tirado abandeirado toda esta loita durante décadas, dirixida a Xunta de Galicia, o goberno español, con unha terminoloxía que eles escolleron. E digo que eles escolleron porque todos sabemos leer e tamén entre líneas. É dicir, o que vostedes traen aquí, é dicir, eu creo que é un pouco histérico que, por un lado, vostedes teñan unha moción e, por outro, haxa unha que consensúen cos demais basada en unha reclamación dun colectivo. Creo que o que correspondía, eu creo que o alcalde foi demasiado normal con ustedes, é que retiraran, porque xa vamos a presentar unha proposta, non? Con un fundamento de base, porque aquí o que traen, efectivamente, é o mismo que o mes anterior, de decir que o goberno Sánchez é malo. Entón, a nosa ese maniqueísmo non nos vai. Eu non son o abogado de Sánchez, pero ese maniqueísmo non nos vai, entre outras cousas, porque neste momento é menos útil que nunca. É menos útil que nunca, porque non se dou unha razón asunto, entendo eu non sei, explíquenos, que por iso aprobamos a ausencia e para que houbera debate, explíquenos por que se dá a razón asunto. É dicir, había un debate totalmente burocrático que se resolvía entre servicios jurídicos, non? Iso dá lugar claramente dá lugar a unha solución. A solución, mire, eu se me piden a miña opinión, totalmente pagada, non son ningún experto jurídico, é que, home, de alguma maneira, efectivamente, haberá que fazer unha suspensión temporal ou momentánea para que se licite e, a continuación, unha renovación das autorizacións, pero de un día para outro ou de unha hora para outra. É dicir, con dúas resolucións publicadas no boletín oficial e no DOGA no mismo día. É dicir, eu non creo que isto tiña ninguna complicación. Pero iso non quere dicir que ningún tiña unha razón ou outra, e non problema resolvese. Como cando non ten un litigio personal con o seu traballo. Eu leo aquí leo as súas cuestións de motivos, isto parece un programa electoral. E, home, pois para un programa electoral vai gratis, non? O goberno Malloa invertiu 100 millones de euros para un programa electoral vai gratis. Aquí, home, a mí non me va a convencer, O sea, entonces, insisto, eu creo que o que correspondería é que retirar, porque senón é que é un pouco paradóxico. É dicir, aquí teño a súa e a que suscribimos todos, en base ao texto de un colectivo que creo que é suficientemente representativo, ten acreditado a súa representatividade
no tema e ten un interés. É máis, hai uns días o profesor Aymerich, profesor de Dereito Administrativo da Universidade de Coruña, publicaba a respecto de que seguramente unha das salidas sería que a licitación incluíra cláusulas de garantía social que estableceran que o contrato ou adjudicatario tuera obligación de contratar ao colectivo de mariscadores para participar no traballo. Evidentemente, hai unha serie de traballos que seguramente eles están mellor planificados, máis informados, máis dotados para facer o que ninguén. É unha das alternativas. Supoño que pode haber máis. A mí parecime bastante acertado, non? Pero iso non o teño que decidir eu, evidentemente. Home, estáse traballando nos flecos da licitación. Eu vir agora a ver se teníamos razón nosotros ou non a teníamos máis, pois eu creo que non procede. Por tanto, diría que se retirar. Nada máis, moitas gracias. Bueno, ya le contesté al señor alcalde que no la retiraríamos porque creemos que sí que hay variación con la del pleno anterior por el tema de que en el anterior pedíamos que se llegase a un acuerdo de los servicios jurídicos de las dos administraciones. Ahora que se ha llegado, pues lo que pedimos es que parecía toda una excusa lo de la pelota que se había lanzado con los servicios jurídicos porque lo que faltaba era la aprobación final del proyecto. Y nada más. Bueno, nos en cualquier caso consideramos que hai moi pouca argumentación ao respecto, parece un brindis ao sol que se haga así, suscribo casi a totalidade do que dixo o voceiro do BNG. Me dá pena votar en contra dunha moción deste tipo e que despois encima pois se utilice con esa finalidade torticera que a veces os caracteriza a ustedes. Non nos vamos a opoñer a que esta moción saia adiante, pero en cualquier caso non nos vamos a abster, porque non compartimos nin o argumentario, nin compartimos íntegramente as conclusións. En todo caso, nos vamos a abster, suscribimos plenamente o que dixo o señor Chouciño. Hai unha moción consensuada, hai unha moción na que incluso se puderon facer propostas para encadir algún parágrafo que pudera motilar un pouco máis. Bueno, se poderan haber feito moitas cousas. E insisto, que probamos prácticamente no pasado pleno igual. Non nos vamos a opoñer a que isto se licite. Creo que a reira é de todos, sexan do color que sexan, político, e nos vamos a estar, e se ustedes os demais grupos son os propios, a ir adiante, se non, pois, quedará no seu. Proceden, quere intervir? No. Votos... Non sei a enmienda que propone o Grupo Municipal. No, pero es que non la acepta. Entonces, do PP se acepta menos. Lo que considero importante es... Usted considera, insisto, todas as noticias que venen para que se licite, bien, votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. La propuesta queda como sigue: votos a favor, Grupo Municipal PP, abstencións, grupos municipales PSOE, BNG, Alternativa. Pues ha aprobada. Previa a la aplicación das inclusións na autonomía, moción do Grupo Político Alternativa de Vecinos en relación á aplicabilidade do protocolo de actuación derivada da pandemia COVID-19 no curso escolar 2021, en concreto en relación ao Centro Rural Agrupado de Collado do Gran. Ratifícase a súa inclusión, sí, ningún voto en contra, pues ten a palabra, creo que se aburre, ¿no? Adiante. Moitas gracias, señor alcalde. O pasado 10 de setembro retomouse de forma escalonada o inicio do curso escolar 2020-2021, ano marcado polo parón derivado da pandemia producida polo COVID-19 e que supuso que o dereito á educación, dereito fundamental recollido pola nosa Constitución, se vise condicionado ou incluso limitado dada a situación inédita que se estivo a vivir con un estado de alarma, no que foi necesario e obrigado a establecer o peche de centros educativos. Sendo conscientes do esforzo realizado polo profesorado, polas familias e polo propio alumnado galego,
onde as competencias en educación son responsabilidade da Comunidade Autónoma de Galicia, Xunta de Galicia, no ámbito do noso término municipal e con independencia das desigualdades existentes nos diferentes recursos dos nosos veciños a nivel socioeconómico. Dita situación viuse agravada pola fenda digital que está a sufrir o noso concello, tanto nas zonas urbanas como nas zonas rurais, onde dito problema é maior se cabe. Dita deficiencia no servicio digital fixo e fai que os alumnos de todas as idades non puidesen acceder con todas as garantías a unha educación a distancia, pese ao esforzo realizado polo profesorado e polas familias, polo que, dada a situación que se está a vivir unha posible volta atrás co peche de aulas e centros educativos, é necesario, en previsión a dita situación, que por parte deste Concello de Culleredo e sempre polo ben dos nosos veciños se adopten as medidas necesarias para mudar dita situación. Así, instar na necesidade de acadar acordos cas empresas suministradoras dos devanditos servicios para que, de forma inmediata, se dote o noso Concello dunha rede digital con capacidade para ser utilizada por todos os cullerdenses, alumnos, pais, nais e toda a veciñanza en xeral. Dito cal, e desexando que esta nova normalidade non supoña un retroceso que obriga a tomar medidas como a do peche dos nosos centros educativos, non cabe dúbida de que este curso é un ano excepcional para todos, que nos atopamos nun ano onde a prioridade principal dos nosos centros é adoptar as medidas que garanten a maior, senón a total seguridade posible do desenvolvemento do curso. Dende a alternativa dos veciños de Culleredo, queremos neste momento poñer a nosa atención na realidade que está a vivir as escolas do Concello dos máis pequenos como son os CRA de Culleredo, nos que, ao ser escolas rurais onde únicamente se imparte educación infantil de 3 a 5 anos, non contan cos mesmos servicios cos existentes nos centros educativos do Concello, nos que tamén se imparten dita educación infantil. En concreto, estamos a falar das 4 escolas do CRA de Culleredo: Achoeira, 2 aulas; Vinseira, 1 aula; Sésamo, 1 aula; Leroño, 1 aula, cun total de 62 alumnos, os cais están adscritos ao CIP plurilingüe de Tarrío, nas que non contan cun espazo coberto, neste caso, dun patio, tan demandado polas familias, para que, dadas as dimensións das aulas, os máis cativos poidan en tempo de lecer sair ao aire libre e estar a coberto nos días en que o tempo non o permita, carencia máis que latente na situación excepcional que estamos a vivir da COVID-19. Se non queremos que os nosos pequenos pasen a meirande parte do curso pechados entre as 4 paredes, co protocolo aprobado pola Xunta de Galiza, no que en centros como os que estamos a falar, a maior responsabilidade descansa nos propios docentes convertidos en equipos COVID-19 e despois nas propias familias. Dada a falta de medios e dado o tempo invernal no que imos entrar, espérase neste intre que os nenos, que os que menos responsabilidade teñen a hora de intentar paliar os efectos desta lamentable situación aos cativos, cun risco elevado de contagio entre eles, COVID-19 e demais virus. Asuman a maior responsabilidade permanecendo durante horas nas denominadas aulas burbuxa, a non contar con espacios cobertos nos que permanecer no tempo de lecer se as inclemencias do tempo non o permiten. Así, establecese en dito protocolo un dos seus puntos que priorízase as actividades ao aire libre, polo que para que nos CR de Culleredo se pueda dar cumprimento, o mesmo é necesario que ditas escolas conten con un espazo, por mínimo que sexa, que permita que os cativos saian ao exterior, choiva ou non, incluso na mente se ventilen as aulas tal e como exixe o nomeado protocolo da Xunta. Cúmprese deste xeito que dende este Concello de Culleredo e a ser posible co apoio dos distintos grupos políticos que conforman esta corporación se adopten as medidas necesarias para dotar as distintas escolas que conforman o CR de Culleredo de espazos cobertos os que poidan sair os nosos cativos. Por todo ello, dende a alternativa dos veciños de Culleredo, sometemos a aprobación do Pleno Municipal o seguinte acordo. Primeiro punto, que se inste de forma urxente a Xunta de Galicia a realizar as obras definitivas de cubrición de espazos en cada unha das escolas que conforman o CR de Culleredo, en atención a cada unha das súas posibilidades, para que os cativos poidan disfrutar dun espazo coberto ao aire libre de forma permanente para vindeiros cursos. Punto 2, que dende xa e de forma urxente
e na mente non se poida acometer as referidas obras de maneira definitiva por mor dos trámites económicos e burocráticos das distintas administraciones implicadas, sexa o Concello de Culleredo quen de maneira provisional asuma a cubrición de ditos espacios instalando carpas en cada unha das escolas ca única finalidade de garantir a maior seguridade dos nosos pequenos e deste xeito colaborar no cumprimento do protocolo da Xunta. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Morelle. ¿Alguna intervención? Estamos totalmente a favor y vamos a votar a favor de la moción presentada por Alternativa. Lo único que no sabemos es cómo con el tiempo que llevan gobernando los socialistas en Culleredo, esto no se haya hecho antes por parte del Concello. Me parece increíble que pueda pagar carpas en otros sitios y haya facturas irregulares con eso, y en esto todavía no lo haya hecho. Espero que no ponga ningún problema, pues por lo menos sería por un fin. Bueno, yo le respondo que lo que está obligado el Ayuntamiento de Culleredo, independientemente de que pueda o no hacerse, es al mantenimiento de los colegios. Mantenimiento, no a la construcción de ningún elemento. ¿De acuerdo? Hay que saber nosotros dónde hay un CRA y donde hay un espacio público municipal, hemos proyectado, si es cierto que se licitará, imagino que una vez que nos dé el visto bueno de la Diputación Provincial, hay una cubierta en Bedoño, por ejemplo. Intentamos hacer algún proyecto para cubrir el resto de escuelas. Bueno, pues no contábamos tampoco en las reuniones sectoriales que mantuvimos con el beneplácito de los técnicos municipales, porque no era una competencia nuestra construir en un espacio que no era del Concello. ¿De acuerdo? Entonces, si me hablan de facturas irregulares, esa podría serlo, muy grave. Ya, claro. Con las que lleva, que más pero usted tiene que incitar a mí aquí. No, no le voy a incitar, le digo que con la que lleva, yo creo que esto tiene que ser un poco serio usted. Sí. Usted lo que tiene que hacer es ir a Santiago y pedírselo a la Junta. Si la aprueba la moción, no se preocupe, yo encantado, le doy todos los permisos. Haga la gestión. No se preocupe, que no me tiene que decir lo que tengo que hacer, que ya sé perfectamente lo que tengo que hacer. Pero creo que no lo sabe. Uy, yo creo que sí. Adelante. Gracias, señor alcalde. Bueno, independientemente de la competencia, que si no me respondeu, señor alcalde, Separa un poco el... O micro de atrás está moi cerca do altavoz de diante e entonces fai unha cosa. Nos estamos de acordo a esa declaración, esta
tema das carpas, como ven aparece a compañía do Partido Popular, é un sistema que, bueno, que non só se está utilizando en outras actividades, vale? Eu estou de acordo que aquí se exigir a Xunta tamén unha solución deste problema. Pero vostede me está plantexando, digamos, de que os técnicos nos plantexen outra medida. Vale, pero nós tamén o que queríamos saber, vale, o curso acaba de comenzar. Entonces, canto tempo teríamos ou estaría previsto para darle unha solución a este problema? Provisional, dentro do Concello, está claro, non? Porque xa sabemos que a responsabilidade está máis da Xunta. Pois probablemente moito menos que poñer carpas que poden causar un problema, porque non é o mismo contratar unha carpa para unha actividade puntual que ter unha carpa constantemente colocada diante dun colegio. E que incluso pode haber daños a maiores para terceiros. Entonces, non nos comprometemos a facer un estudo e, lógicamente, a facer que sexa a Xunta que é a que tenga competencia a que dote esos crapos do presuposto suficiente. Pero, bueno, non é con ánimo de alterar nada, simplemente pues, que sexa un pouco máis acorde que a realidade. Carpas son un elemento que pode ser máis seguro. De acordo, tenemos unha estrutura metálica que podemos estudar, de forma provisional, que pode ser desmontable, que se fixe en algún sitio, unha alternativa que pode haber. Poderíamos marcar en este pleno, digamos, unha data aproximada. Diga usted. Sí, 15 días. Un mes. Un mes pode estar informe, sí. Informe e solucionado. Solucionado, eu non podo garantizar unha solución porque depende dos informes técnicos que nos vayamos a hacer. E que o mellor incluso para a carpa é desfavorable, entende? Que non é que o decidamos aquí no pleno, se se pone unha carpa. Vale, entón, eu creo que o mellor estudiar unha alternativa, como indicaba a voceira do Grupo Socialista, pois que sexa máis viable, que poida ser incluso máis seguro e que poida perdurar no tempo mentras non se fai adoptar outra solución. Vale, entón entendo que se compromete a buscar unha solución digamos, a coberta, mentras, digamos, a Xunta non faga, digamos, esa comisión. Ese é o seu compromiso, como os faz. Aceptamos entonces a meta. Pues procedemos a... Necesito la redacción de la enmienda. ¿La? La redacción de la enmienda. ¿La pasamos la redacción después o qué se la lea? ¿La pasamos pues que...? De todas formas, sería conveniente leerla para la grabación. Sí. Vale, en el punto número 2 quedaría que deben deixar a conxenta de que non se pode acometer as referidas obras de maneira definitiva por mor dos trámites económicos burocráticos das distintas administracións implicadas, o Concello de Culleredo estudie O plazo dun mes, non? no plazo dun mes a posibilidade de dotar de algún sistema de cubrición provisional mentre non se realice a cubrición definitiva. Esto es muy largo para tomar nota. Vamos a confiar en que está grabado aquí y allí. Si no se la pasamos pues. Votamos la enmienda. Añadimos eso del mes, ¿no? Vale. La acepta la enmienda. Pues con esa enmienda, pues Hay que votar la enmienda. la votamos. Votamos la enmienda y luego votamos el punto. Vale. Pero acepta la enmienda, no hay que votar. ¿Cómo es él? No. ¿Usted Soy la única cansada aquí, ¿no? considera que la debemos que votar o vale con que la gente del grupo? No, me parece correcto. Pues entonces procedemos, me parece, ya a la votación de este punto de orden del día con la enmienda que se acaba de dar lectura. ¿Votos a favor de la propuesta? Unanimidad. Dación de conta, informe, mire, podíamos, señor Rico, como temos que facer a moción institucional, le importa esperar 2 minutos a que se lea esa moción e así estamos todos os integrantes, porque se non pode haber algún problema para que fuera, non sería tampouco nada grave, pero se non importa 5 minutos, creo que nos va a levar a lectura, pues a dación de conta de informes de intervención,
bueno, está na súa vontade, de subsidios. Punto 97, acción de conta de resolucións da alcaldía de concellerías delegadas. Punto 98, moción urxente, que presentan todos os grupos municipais e se ratifica, se vota a favor desa urxencia. Sí. Pues procedemos a lectura por parte da Secretaría Municipal. Moción institucional relativa á proposta de celeridade no inicio das obras de dragado e regeneración da ría do Burgo. Ante a situación actual, os grupos municipais do Concello de Culleredo apoiamos a agrupación de marisqueo AP da Cofradía de Pescadores da Coruña, que fan un chamamento para unha solución definitiva ante o continuado retraso na posta en marcha do plano de dragado e regeneración da ría do Burgo. É urxente que rematen os permanentes conflitos entre as diferentes administracións, como é necesario o comezo de todas as actuacións para regenerar a ría de acordo coas demandas históricamente formuladas pola Cofradía de Pescadores da Coruña, Plataforma en Defensa da Ría do Burgo, así como por todos os integrantes da Mesa da Ría. Por todas estas razóns, instamos a Xunta de Galicia e ao Goberno español que de forma urxente proceda a, primeiro, resolver todos os trámites administrativos e as dotacións orzamentarias necesarias para a licitación e arranque das obras. Segundo, completar o procedimento para a licitación desta actuación atendendo ao contido das alegacións presentadas no seu día pola Cofradía de Pescadores da Coruña, Plataforma en Defensa da Ría do Burgo, así como de forma consulta por todos os integrantes da Mesa da Ría. O contido destas alegacións teñen toda a vixencia e referíanse a orzamento e plazos de execución, solución e compensacións ás persoas dedicadas ao marisqueo ante a imposibilidade de sincronizar os traballos da obra e da actividade productiva, plano de vigilancia, restauración ecolóxica e protección do ecosistema e comisión de seguimento con carácter previo ao inicio das obras. Suliñan a moción aos 4 grupos municipais. Voto, bueno, por unanimidade. Que podes marchar. Gracias. Probos e preguntas. Algo probo, unha pregunta? Sí. Señor Pobrelle. Moitas gracias, señor alcalde. Quería tres rogos. O primeiro, rogaríalle se nos pode facilitar unha copia do pleno do día de hoxe. A seguinte pregunta: estamos a ter queixas dos veciños da rúa Aguaceiros, zona da Zapateira. Dita rúa non foi desconectadas as súas correntes na súa totalidade, parece ser, porque é feito comprobado por mí mesmo. Queixas do asfaltado de dita rúa. Sería necesario revisar o emplazamento dos contenedores do lixo en dita zoa. Hai carencias no alumeado de dita rúa e suxerimos facer un estudio de regulación do tráfico en dita zona, xa que hai momentos nos que hai complicación o tráfico rodado nesa zona. E o terceiro que rogo que lle facemos, señor alcalde, estamos a ter queixas da presencia de ratas no entorno do río Trave, máis concretamente nos xardín dos nenos, xa que apareceron máis dunha ocasión ditos roedores. Como se ten dito neste pleno, sería bo insistir a empresa de erradicación que faga fincapé nesta zoa e noutras zoas do noso concello. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Chociño. Sí, señor. Moitas gracias, señor alcalde. Mire, cheganos queixas de Sésamo, de un establecemento hosteleiro que está funcionando ali, que se oferta como tal nas redes sociais, nas que os veciños están empezando a apartarse de chamar reiteradamente a Policía Municipal.
Eso foi o que nos chegou hai uns días, non? Pedíronos que transmitíramos a reclamación de que as visitas por da oficina municipal non están causando o efecto que deben causar, que efectivamente aquela actividade fora conforme á relación veciñal. Pero que resulta que hai uns días pois tuvemos constancia de que hai denuncias cursadas pola Policía Local desde 2018 dese mismo sitio. Entonces, non nos consta nas relacións da alcaldía dos últimos 2 anos que se abrira ninguna sanción ni nada. Hai uns días viñamos con a mesma cuestión relativa a Rúa Sosenra, non? En donde os veciños teñen recollido sinaturas para protestar por unha situación tamén dun establecemento hosteleiro. É certo que viñeron, creo que hai un mes, 2 propostas de sanción. En a relación de resolucións da alcaldía deste mes tamén hai 2 propostas de sanción por ruídos. Xa lle dicíamos o outro día de que pasa con todas as demais incumplimentos das ordenanzas, pero que ademais vemos que as sancións que se tramitan na resolución da alcaldía non están conforme a ordenanza. Entonces nos pediríamos unha, que por favor atendan as peticións veciñais de Sésamo, e que se existen denuncias, pois que as cursen e que non queden paradas, que deriven nas consecuencias que teñen que derivar, porque son xa moito tempo, vale? Constamos que hai máis de 10 tramitadas pola Policía Municipal, e con respecto a estas sancións da Rúa Sosenra, revísenas, por favor. Se rogolle que a revisen, porque non se asustan ao regulamento. Si queren que yo poñamos por escrito tamén o poñemos, pero pediríelles que o revisen ustedes, porque non se asustan na súa graduación ao tipo de infracción, que está calificado como unha falta moi grave, definido así na propia resolución. Por tanto, non é unha cuestión subjetiva, é que a propia resolución di que é unha falta moi grave, e despois califica, o sea, sanciona con un importe que non se corresponde co que establece a ordenanza. Por favor, revísena e vexan se hai que rectificar. Moitas gracias. Nosotros queríamos preguntarle por el estado de 2 casas que están cayéndose a trozos o se han demolido. La primera casa, hace 2 meses que se cayó parte de la fachada de una de ellas situada en la Corbera, parte de las piedras cayeron a la acera. La actuación del Concello fue poner unas vallas que llevan ahora casi 2 meses, y esas vallas obligan a quien transita por esa acera a entrar en la carretera. Y además tampoco hay iluminación y por la noche no se ve nada. ¿Nos puede decir qué piensan hacer con eso? Y la otra casa, que también en la avenida de la Armida, en la casa de Juan, que está al lado del bar de Amparo, ardió hace más de un año. El ayuntamiento la derribó y dejó allí mismo todas las piedras de la casa derruida. Tampoco está delimitada y hay peligro de caída por desnivel. No sé si tienen pensado hacer algo con ello, porque además de peligro, la imagen que da de dejadez y suciedad de la zona es horrible. Le digo todas o sí. Después, también la obra del Parque de Vilaboa, que empezó en junio y todavía no se ha acabado, según me había informado el concejal de Obras, tenía un plazo de ejecución de 3 meses que iba a cargo del POS. Únicamente se ve a un par de trabajadores por allí y no todos los días. Los niños siguen sin poder jugar y la obra sin terminar. ¿Nos podría decir cuándo está previsto recepcionar la obra y que los niños tengan parque para poder estar allí y jugar? Después también en la avenida de Vilaboa, esta vez en el número 185-187, nos referimos al parque que está entre los edificios. Solicitamos urgentemente una actuación de seguridad y que se coloque una malla para evitar caídas en un desnivel que hay de 6-7 metros desde el parque a la entrada del garaje. Actualmente hay un murete de unos 60 centímetros y se ha caído algún perro. Esperamos no tener que lamentar que se caiga ningún niño. Después también se han quejado numerosos vecinos de la cantidad de ratas que ven en los alrededores de los parques infantiles. Vecinos de Fonteculler, de Aciadama y del Burgo nos transmitieron su descontento y preocupación por verlas en los parques infantiles. Le rogamos al señor alcalde que por favor tome nota y actúe en consecuencia para solventar este problema. Y después, ya por último, se ha desbrozado una zona de Fonteculler, en la avenida de Cortado, donde está la pista de tenis. Y además de haber dejado allí silvas, han roto la red de seguridad. Le rogamos también que envíe a gente, por favor, para arreglar el desperfecto. Vale, pues en cuanto a las obras de ruina, si le parece, solicitamos, no sé si a Concelleira puede decir algo al respecto. Se está tramitando y de efecto me consta que incluso esta misma semana y anterior estuvieron
facéndose dende a área de actuación con respecto a estas dúas vivendas. Con respecto á factura da Casa de Vilaboa, o primeiro que se procedeu foi a identificar os propietarios da vivenda e en este momento atopase o informe en asesoría xurídica para que en caso de que eles pendente de informe de asesoría xurídica que xa nos comunicou que podía o antes posible a situación na que nos atopamos para que en caso de que eles non o executen de forma inmediata proceder o Concello a executalo e logo xa se pasaría o importe aos propietarios. E en canto a Casa da Avenida da Ermida, pois igualmente esta mesma semana procediu o arquitecto municipal a facer un informe para que se repuxera aquelo e se limpase e se deixase en condicións adecuadas a salubridade do entorno. Pablo del Parque Vilaboa tiene que preparar a la directora de obra que mostrar esa situación, que en su caso, pero no sé a data exacta de inicio y, si me permite, pues a más de dos partes los miraremos y posiblemente si competencia nos faremos y si no, pues también tratando de que sean después sus propietarios pues existen el suelo público, privado. Y a datas de la avenida de Vilaboa, el parque que está entre los edificios, es que, o sea, yo lo vi y es muy peligroso. Están un murete que es como la parte alta. Sí, pero a eso me refiero, de la más, sí, de ir a ver. Sí, ya la empresa que lleva mantenimiento de parques, que le echen entre los 185 y 187. No, 183, 185. Bueno, eso es lo más. Acepta la mía. Muchas gracias. Disculpa. No, solo un momento. Sí. Quedou por feito que a Secretaría Accidental igual non temos justificantes aquí para a asistencia. Nós temos dereito a levar o justificante. Entonces, bueno, se non está, que supoño que non, que mañana normalmente sin falta, porque a última vez que estuvo nunca nos chegaron. Entonces solicito yo ao alcalde que, por favor, esté pendiente e mañana sin falta nos lleve o justificante ao noso correo.